Parte o Arroás, deixa atrás a aldea e lémbrase a historia dun naufraxio de cando Xosé Douteiro, chamado Don Aná. Don Aná, home malvado, por non dar acougo aos pobres, o sol fuxiu do teu lado. O alumnado de terceiro representan as cancións con linguaxe de signos que todos vos podedes acompañar. Agora, os nosos compañeros de grupo. Un forte aplauso. Publicada en 1973, Mar Adiante é a primeira novela en lingua galega de María Victoria Moreno. É unha das novelas fundadoras da literatura infantil en galego. Unha mestra contollos un día aos compañeiros que viña de poñer unha escola nun bar, o Arroás. Como non a creeron, ela sabe que non o soñou, escribe a historia para que os rapaces a coñezcan. Sabemos entón de Miguel, un vello mariñeiro que fixo un barco cando soubo que o mestre ameazara aos rapaces con tiralos ao mar cos libros ao pescozo, se non sabían a táboa do sete. E puxelles tripulación, un poeta, un debuxante, un amigo das estrelas e unha cociñeira velliña e garimosa. Lola, que lle fixo unha árbore de Nadal con argazos camiñando sobre o mar e logo quedou dormida para sempre. Non faltaban o capitán e máis a mestra. Xa estábamos todos. O Arroás fixo soar a súa sirena por primeira vez. Todos estábamos moi ledos. O Arroás fixo soar a súa sirena por segunda vez. Os panos brancos puxéronse a voar como gaivotas. Todos estábamos inquedos. O Arroás fixo soar a sirena por terceira vez e Paseniño esvarou na auga. Despois o motor encalmouse e o barco corría como un peixe. Íamos todos na laceira, dicindo adeus a xentes e arredándonos como riña por Tosouril. Cando os panos blancos se fixeron pequeniños como as bolboretas, o sol sorría nas fiestras e a aldea era un milagre de cor.